O 16 de xullo é unha data especial para a maioría de vilas costeiras de Galicia. Ao longo destas datas son moitos os pobos que comezan as festas en honra á Virxe do Carme. Un deles é o Concello do Grove, que hoxe celebrou a misa en homenaxe á patroa dos mariñeiros. Home, é dos días máis importantes que temos no Concello do Grove, a Virxe do Carmen, a patrona dos nosos mariñeiros, e hoxe, máis que un día religioso, que o é, un día de festividade religiosa, é un día social, é un día onde eu creo que toda a veciñanza do Grove se volca coa súa patrona, coa Virxe do Carmen, e polo tanto aquí participamos, independientemente de creencias ou non, porque bueno, non é o momento, pero creo que xa é público que eu non son moi confeso da religión, pero este é un acto social onde eu veño representando a todos os veciños e veciñas. Vamos a iniciar a misa, despois a procesión toda a tarde, e hoxe é un día longo, pero para disfrutar e para vivilo, e desde logo o Grove vive moito a Virxe do Carmen. Unha misa a que cada ano acuden decenas de persoas. A misa, como sempre, unha celebración moi participada, con unha presencia de moita xente, moi entrañable, como sempre. Como a todos os anos, somos moi devotas, e aquí hai unha Carmen principalmente. Moi ben, preciosa. Lo estamos pasando estupendamente, la misa ha sido espectacular, no bonita, espectacular. Me ha gustado mucho y estoy encantado de estar aquí. As festas do Carme teñen un significado que abarca moito máis que un simple festexo. É un día no que se suceden os actos devotos. Porque sí, é un día moi especial, un día moi querido polos mariñeiros presentes e máis polos ausentes, que sempre temos xente por aí adiante navegando. Ai, é moi importante, a Virgen do Carme é moi importante para os mariñeiros e para o pueblo. É a Virgen do Carme, sí que é a Virgen do Carme, é patrona de todo o Grove. É máis de fora do Grove. Home, é o patrón dos mariñeiros, non? E para nós é moi importante. Nos próximos días terán lugar os actos máis importantes das festas dos diferentes povos, como as procesións polo mar.